Imos ca información deportiva. A regata con Galsa finalizou coa participación de 21 veleiros nunha nova edición da tradicional Volta a Sálvora. Orión, Camping Ría da Arosa e Bacor foron os principais vencedores desta competición. A Calor e as Ventolinas marcaron a regata con Galsa 2026, organizada polo Club Náutico Deportivo de Ribeira. A pesar das condicións meteorolóxicas, a frota conseguiu completar a circunnavegación da illa de Sálvora, un dos percorridos máis emblemáticos da vela na Ría da Arousa. Na categoría regata, a vitoria foi para Orión, patroneado por Javier Pérez. En cruceiro regata impúxose o Camping Ría da Arosa de José Manuel Pombar, mentres que na categoría cruceiro o triunfo foi para o Bacor de Francisco Javier Villamil. A xornada contou coa participación de 21 embarcacións e rematou coa tradicional entrega de premios, na que estiveron presentes representantes de Congalsa, do Club Náutico Deportivo de Ribeira e das institucións locais. A organización destacou tanto o nivel deportivo da proba como a boa resposta da frota, que permitiu celebrar con éxito unha das citas náuticas máis consolidadas do calendario galego.